Pois eu estuve mirando, formándome, e ao final a ciga foi a que mellor me convenceu. Me gusta a maneira que ten de atuar. Sempre vas a ter un brazo por encima do ombro, un bo consello. Cando foi a loita da conserva, a ciga estuvo apoiándonos en todos os sentidos e gracias a eles nos conseguimos un moi bo convenio. Pois unha das cousas que me gusta da ciga, que ao final, aínda que eu traballe no sector conserveiro, outro no metal, outra na limpieza, somos un grupo. Somos galegos e todos nos axudamos e nos defendemos polos nosos dereitos, que é o que máis me gusta. Yeah.